Sí, bueno, polo que eu sei, ainda admite recurso esa sentenza, non? Pero, bueno, dito eso, en todo caso, pois nós temos que calificar dunha oportunidade perdida e calificala, pois, sin dúbida, dunha mala noticia, non? Para a democracia e para o proceso, é dicir, para o avance dunha solución política para o pobo vasco, non? Nós, a lei de partidos, que sempre fomos contraria a ela, porque consideramos que non solucionaba nada do problema en concreto do País Vasco, pois en este momento parece unha evidencia que se está a evidenciar que é un problema e non é unha solución, non? Co cal, pois, temos que calificala de mala noticia e dunha oportunidade perdida. E o feito de que haxa 3 votos particulares, esa primeira vez que iso se produce, non? Nunha sentenza deste tipo, pois creo que evidencia tamén que hai unha parte importante da sociedade que se está movendo e que ve que unha salida política tiña que ser e ten que ser a solución. Entonces, nos lamentamos que non se vaya por ese camiño.